Ayer era la cena rosiniana, con menús de Rossini. Pero bueno, había fotografías, Una cosa, tenía unas dos entradas para ir a la ópera del domingo, una parte y después para la movilidad. Pese a contar cun nivel de ingresos similar ao do ano 2005, Galicia volve a ser un ano máis a autonomía que xunto con Madrid se coloca dentro das autonomías máis solventes de España. Vamos entre marzo e abril activando todos os mecanismos de pago para que nos volvamos a poñer, sin ninguna dúbida, como a comunidade autónoma con menor demora nos pagos. E iso, unido ao cumplimento e a estabilidade presupuestaria, e que non estamos escatimando en investimentos, moito menos que ningunha outra comunidade autónoma nos sitúa nunha posición, creo que de enorme ventaxa para afrontar a crise económica e para garantir salarios, servizos e o estado de benestar en plena crise económica. Ben vale a pena, na miña opinión, dar este dato porque creo que é positivo para o conxunto do país. Estas son as cuestións. Dende hoxe, poñemos a disposición dos 315 concellos galegos un convenio marco que facilitará a colaboración entre os concellos de Galicia, que permitirá que os concellos que desexen prestar servizos de forma conxunta o podan facer sen necesidade de constituir novos entes administrativos, xa sexan mancomunidades ou consorcios. En definitiva, ofrecemos unha vía para que aqueles concellos que teñan previsto aliarse para prestar mellores servizos públicos, para manter a garantía dos seus servizos públicos a pesar da crise económica, o poidan facer a través de un modelo administrativo convalidado pola Dirección Xeral de Administración Local sin crear novas institucións ou novos entes administrativos, xa sexan mancomunidades, consorcios ou similares. Todos aqueles concellos que presten de forma cooperativa servizos de abastecemento de auga, de recollida de lixo, de limpeza, de mantenimento de vías públicas, de transporte público ou de uso de infraestructuras, por exemplo, as infraestructuras deportivas, o poderán facer con prioridade nas subvencións da Xunta de Galicia.